ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Unha sombra dubidosa. Maxestade, tedes vos que erguer xa. Grazas, Lanzarote. E mira, que actos teño concertados para hoxe? Para o mediodía nada, para hoxe á tarde nada, para a noite nada. Pero agora tedes que tomar o sol na terraza real. Maravilloso! Pero, onde van as raiolas de sol? Nunca na vida tanta sombra houbo nesta terraza. Lanzarote, avísame o primeiro ministro. Chamastes por min, vosa maxestade. Que podería facer para compracervos? Por que hoxe non hai raiolas de sol nesta terraza? Tedes razón, non me decatara. Isto é intolerable. Ai, aí hai un monstro. Un monstro! É un monstro enorme. Moi grande ca colmea. Ten os dentes do tamaño de dúas abellas xuntas. É berra tanto que che mete un arreguizo polo corpo. Bota lume pola boca e se miras para el, paralízate coa Sí, mirada. que lle encanta comer os bichiños de raias negras e amarelas. E os de raias amarelas e negras tamén. Silencio! A raíña, a nosa benévola dirixente, tomará agora a palabra. Estamos diante dunha situación grave. A ameaza do monstro é auténtica. Ata próximo aviso, ningunha abella estará autorizada a abandonar a colmea. Non podemos sair, pois vai a... Silencio! Espero que o monstro marche por vontade propia. Ao que desapareza, poderemos volver sair da colmea. Hai que facer algo. Como o monstro non marche, imos quedar aquí metidos para sempre. É certo, pero eu non teño gana ningunha de que me coma. A parte da sombra da terraza, o monstro non está a causar máis molestias. Non me digas que queres investigar. Quero velo de cerca. Vai ti saber. Igual non é tan perigoso. Pero ti sei que atoleaches da chaveta. Vou falar coas formigas, que seguro que veñen comigo. Malo será que nos pase algo. Toleaches de todo. Como lles dixen, o noso cometido é protexer a Maia durante a inspección. Quero valentes. Algún voluntario? Arnie e Barney. Sabía que vos dous non me iades fallar. A orde de vostede. Comprendestes ben cal é o cometido? Afirmativo. Protexer a Maia. Pois veña, daquela vide comigo. Noite e día sen parar. Unha, dúas, polo prado a patrullar. 3, 4, veña frío, luz ao sol. 5, 6, manteremos o control. 7, 8... Deixade de cantar, que agora xa estamos moi pretiño do monstro. Que? Do monstro? Que monstro, cal? Pero non vos quedou claro o cometido. Eu nunca fago caso das explicacións do coronel, porque como sempre repite o mesmo. E ti que, Barney? Que entendiches? Do que? Preguntáchesme algunha cousa, Maia? Entón, non sabedes a que viñestes? Sí, encomendóusenos a misión de protexerte. Non hai máis nada que saber. Veña, que aínda se nos fai noite. Noite e día sen parar. Unha, dúas, polo prado a patrullar. A ver, temos que chegar ali arriba. Ai, pero é moi perigoso. Como caiamos? O coronel vai nos esfolar. Se caedes, collo vos eu. Son unha abella, sei voar. Non te poñas a voar, diso nada. Sei que non ves que se estás no aire, nós non te podemos protexer, ou? De acordo, vou gabeando se queredes, pero para protexerme ides ter que subir canda a min.
Sentade, nenos. Imos empezar coa clase de hoxe. Chegas a tempo, Willy, e logo Maia non ven contigo. Non ven e tampouco sei onde estará. Dime a verdade. Foi ver o monstro grande de cerca. Willy, non se conta mentiras. Pero non é mentira. Ai, que horror, non pode ser. Anda con ollo, que escorregar é perigoso. Xa vos lo dixen antes, non pasa nada, que sei voar. Ai, que badocos son. Pero eu sí que non sei voar. Teño moita Arnie, vas ter que vertixe. perdoar, pero andamos co tempo moi xustiño. Barney, botas unha man a Arnie. ¡Achú! Xa non me acordaba de que lles tiña alergia aos carballos. Un momento. ¡Achú! Abre os ollos, Arnie, dame a man. Non podo. Shhh, por favor. Ao final teño que facer eu todo. Veña, quedade vos aquí, xa subo eu soa. Non, por favor, non me deixes aquí, anda. ¡Achú! Ai. Ai! Ai! Como di? Que Maia subiu para ver o monstro. Ai, miña pobre, temoslle que axudar. Algún voluntario? Eu, Maxestade, eu subía de boa gana, pero son o primeiro ministro e xa que logo indispensable para a colmea. Se considera que debe subir, non serei eu a que lles poña cancelas aos seus desexos. Pero é que non podo ir porque lles teño alerxia aos monstros que me queren comer. Podo ir eu. Eu tamén. Non te penso deixar ir soiño. Moi ben, acompáñovos. Vosa Maxestade, non falaredes en serio. Eu sempre falo en serio, primeiro ministro. Non podemos deixar a Maia soa. Veña. Bom, pero... Espera, non podo máis, teño que descansar. Aguanta, que xa queda pouco. Dale, pero porque ti mo dis, eh? Unha cousa, Maia, teño unha dúbida. Nós temos que protexerte, pero de quen? De quen? Do monstro. Do monstro. Pero que monstro? Ai, estou perdendo a paciencia. Explicóuvolo antes Pole, eu tamén, pero como nunca escoitades cando vos falan. A ver, Barney. Que? Queríasme algo a mí? Moi ben, prestar non lle prestamos atención a todo, pero tanto ten, dinos onde está o monstro. Ese daí é o rabo do monstro. Maia, dille ao coronel que fun moi valente a pesar do medo. Que eu me portei como un herói. Calade, o monstro non se moveu. Eu penso que está a dormir. Ten o rabo enguedellado. Se o soltamos, seguro que logo marcha. Axudádeme, que facedes? Pero ti non ves como estamos a tremer con medo. Como quededes aí a tremer e a darlle a lingua, o monstro vai seguir no mesmo sitio no que está. ¡Socorro! ¡Socorro! Veña, vide vindo. Maia! Aquí! O monstro levou a Arnie e a Barney. Hai que ir onde a Maia para rescatalos. Veña! A miña bola!
Xa non podemos subir máis. O monstro adéntrase nas nubes. Non! Nada podemos facer por eles. Lamento, Maya. Ai, que foi? A miña boliña! Barney, estades ben? Sí, a orde de vostede, coronel. Cumprimos o noso cometido. Afirmativo. Maya, sabes que desobedeciches un precepto real. Non abandonar a colmea baixo ningún concepto. Con todo, esa desobediencia, conxugada coa túa afauteza, conseguiu escorrentar o monstro da nosa pradería. En vista do cal, Maya, douchas grazas. Grazas a vos por axudarme, maxestade. En fin, Maya, Arnie e Barney estarían á altura, nunca mellor dito. A verdade é que foron moi valentes, coronel. Manda truco! Soldados, estou moi orgulloso de vosotros. Como recompensa podedesme pedir aquilo que queirades. Que casualidade. Arnie e máis eu levabamos moito tempo querendo pedirlle un favorciño. Pois mire, gustaríanos moito ascender de rango, coronel. A que rango queríades ascender? O de general, así mandamos a outros ás misións perigosas e nos quedamos a descansar no formigueiro.